Que todas as persoas poidan coñecer os encantos de Pontevedra é o obxectivo do proxecto no que están a traballar dende o Concello. É unha continuación máis do programa Comunico, non? E que cando naceu, pois sempre dixemos que era un programa vivo, que nos estábamos adaptando a novas formas, non? É verdade que estábamos insistindo bastante a promoción económica, non? Porque é algo que queremos que é pioneiro e aparte é necesario, non? Os departamentos de Turismo e de Benestar Social están a deseñar este servizo, unha iniciativa pioneira en Galicia. Que Pontevedra é unha cidade diversa, non? Unha cidade igualitaria, unha cidade facía falta, resultará especialmente importante cando empece a chegar o grueso do turismo, digamos, non? A visita desta mañá foi unha proba do servizo en colaboración coa Organización de Diversidade Sensorial de Galicia, Xoga, un grupo de persoas con diversidade sensorial percorreu a cidade e trasladou as súas impresións. Está moi limitado, a verdade é que hoxe en día non podemos permitir isto. Ademais, o que queremos que se consolide para que logo quede como unha actividade que poida reservarse todo o ano. Colectivos ou grupos que veñan a Galicia, que saiban coñezan esta actividade e poidan reservarnos a visita sexa o mes que sexa. Reducir os percorridos ou adaptar os mapas a través de posibles solucións como os códigos QR son algunhas das suxestións que trasladaron estes usuarios. Achegas que o Concello recolle para avanzar nesta iniciativa. Porque claro, eles coñecen a cidade, pero non saben realmente a historia que hai detrás de cada monumento, non? Entón estaban cos ollos abertos, non? Vendo todo o que lle dei a intérprete de signos, porque realmente é moi bonita a historia de Pontevedra, entón están vendo desde outra perspectiva totalmente nova e diferente para eles, non? Un proxecto para facer de Pontevedra unha cidade accesible en todos os seus eidos.